Bueno, moitas cousas que falaron eles xa están moi ben explicadas, non? Pero recollo un pouco a testemunha de Joan, que xa non está, creo, pero do que falaba da asociación veciñal ou da comunidade veciñal en Onda de Montes, porque vinme moi refrexado aí. Bueno, nos partimos deso tan difícil de conseguir en algúns lugares que é ter con quen falar, ter un grupo de persoas coas que compartir algo, donde xa compartíamos algo, que é un monte comunal. Nos partimos, polo tanto, dunha comunidade de montes. Entón é un pouco o xermen da idea da comunidade enerxética. Nace dunha comunidade de montes que ten un ingreso extraordinario por unha tala. Nós somos unha comunidade moi humilde, temos 160 hectáreas, dous pequeniños alugueres, somos solventes, pero non temos ningunha expropiación. Temos unha traída comunal de augas exemplar, poño aí, porque nos últimos anos fomos quen de investir e de poñela a punto, realmente modélica, veo moitos veciños de outras comunidades a vela. Temos eólicos Far West, que vos poño aí, no sentido de que vannos a pasar unha liña de evacuación se non se consigue impedir, van a poñer uns eólicos, algún pode cadrar no noso monte comunal tamén. Sentímonos realmente emocionalmente moi expoliados, non? Por esta política eólica. Entón, ante esa indignación, algo de ingresos, un bo rollo na directiva e no pobo a través da traída de augas tamén, pois tamén saleu unha asistencia a un coloquio divulgativo sobre comunidades enerxéticas, e na directiva empezamos a falar da posibilidade de facer eso e puxémonos man á obra, non? E dai saeu a Comunidade Local de Enerxías Renováveis. Fixemos 2 ou 3 reunións previas cos veciños de Buchabade, despois acordamos na Comunidade de Montes pagar un estudio de viabilidade técnica. Feito aprobamos o gasto na Asamblea da Comunidade de Montes, fixemos todos os trámites administrativos que relatou moi ben a del Liñares, non me acordo de teu nome agora. Agora estamos nun proceso de búsqueda de axudas porque non temos o financiamento necesario para todo, non? Decidimos facer unha cooperativa, a verdade é que un pouco por ignorancia, porque non sabíamos moi ben que outras opcións podía haber, aconselláronnos isto. Precisábamos poder incorporar a Comunidade de Montes e a Comunidade de Usuarios de Aguas para un proxecto dun pozo, e temos 3 PEMES, pequenas e medianas empresas no propio lugar, que tamén interesaba metelas dentro da comunidade enerxética, e tamén por unha cuestión de financiamento, non? A cooperativa parecía unha entidade posible, boa para iso, non? Foi fundamental Espazo Coop, tamén foi fundamental Nova Enerxía. Espazo Coop na cuestión de asesoramento de cooperativas e Nova Enerxía na parte máis técnica. Somos 78 comuneiros, hai 4 socios non comuneiros, 3 PEMES, 2 comunidades que serían a de Montes e a de Aguas, e un socio colaborador que é a propia distribuidora enerxética, distribuidora de enerxía eléctrica que é local, é só do noso concello, non? É unha pequena empresa para ser distribuidora. Temos 2 proxectos. O primeiro de 100 kilovatios vai en riba da cuberta desa nave, que está en terrenos comunitarios, que é unha hípica, que ten 500 metros cuadrados orientados ao sur. Xa temos o acordo asinado con eles. Esos 100 kilovatios serían en prestación dun servizo de medioambiental e de autoconsumo eléctrico solar para os comuneiros, nada máis.
temos outros 45 kilovatios noutro lugar, que é un aserradoiro de pedra que se chama Granito Santana. Aí, esos 45 van a ser tanto para autoconsumo para o aserradoiro de pedra, como para as persoas non comuneiras, como para dotar de máis autoconsumo para comuneiros donde as vetas, a cantidade de enerxía daqueles outros 100 se lle queda pequeno, non? Aqueles 100 kilovatios que vos expliquei antes, os de arriba, non? Repartidos dan para 1,3 kilovatios para cada comuneiro. É suficiente para un autoconsumo óptimo para a gran maioría dos comuneiros. Para min, por exemplo, é un autoconsumo óptimo para, creo que sobre 50 persoas dos 80 que somos. Entón, pero hai outros 20 que necesitarían máis kilovatios para ter un autoconsumo óptimo. Entón, vaiselle poder dotar en esta outra parte, teñen que financialo eles, non? Non é financiado pola Comunidade de Montes. Aquí un pouco algo que nos preocupou é que nos rompeu moitísimo a cabeza, porque o traballo, a verdade é que foi moito traballo, tuvemos que traballo voluntario, xa sabedes, os que estades metidos en estas cousas, pero afortunadamente somos un equipo, non recae todo nunha soa persoa, somos 4 ou 5 persoas que estamos pendentes, responsáveis de sacar a cousas adiante. Bueno, faise todo con alegría, con motivación, non? Pero sí que nos rompeu moitísimo a cabeza o tema este da Comunidade de Montes a poder financiar esos 100 kilovatios. A mellor forma que topamos, non sabemos ainda se vai a ser a óptima ou non, é solamente un camiño que se abriu. Fixemos moitísimas consultas a abogados, a xuristas, a propia Teresa Balado, que a temos aquí, de Espazo Copa, tamén ao que nos levou a parte máis técnica. Bueno, pois chegamos que o óptimo que podíamos facer dadas circunstancias era a Comunidade de Montes encarga un servizo chave en man á Comunidade Enerxética de Buchabade, a cooperativa, non? Para unha duración de 20 anos, ten que ser para todos os comuneiros, actuais e futuros, vetas iguais para todos, as vetas é a cantidade de enerxía, non? Vetas iguais para todos, 1,3 por comuneiro, 50 chegamos a un óptimo de autoconsumo, con esos 1,3, faise nun pago único e a propiedade, xestión e mantenimiento pertence á propia cooperativa, a CLER, non? Este foi o que pensamos que e seguimos pensando que é o óptimo para intentar non que este gasto disminuya a base imponible do imposto de sociedades que ten na que somos responsables as cooperativas das comunidades de montes, non? Bueno, temos outros proxectos futuros. O máis cercano pode ser o da xestión comunal da leña. Tamén temos outras fontes de enerxía en vista para aumentar a posibilidade de máis autoconsumo en momentos onde a solar non pode ser, como podría ser a eólica. A hidráulica témolo un pouco máis difícil, temos 2 regatiños moi pequeniños, pero, por exemplo, os estudos de mellora de eficiencia enerxética, sustitución de caldeiras e todo isto é un proceso que en pequena medida xa comenzou a raíz da comunidade enerxética e promover a información. Xa hai unha casa que vai acceder a unhas axudas para mellorar a súa eficiencia enerxética. Tamén sería moi interesante o tema de compartir coche, xa que estamos a 12 kilómetros de Pontevedra e hai un constante uso do automóvil individual, pero realmente non o temos nada traballado este tema do compartir coche, non o vemos de momento algo cercano. O da xestión comunal da leña, sí, de feito xa tiñamos un proxecto esbozado, redactado con algún plano para intentar acceder ás axudas, pero non entra
na posibilidade das axudas, isto, a pesar de que sería térmicamente moi útil, non? Bueno, pois un pouco comentarvos que a nivel local foi todo... A primeira vez que se falou coa veciñanza, o plantexamento foi moi polo que decía Evans, non? De realmente dímonos conta que somos unha comunidade de montes, pero que temos unha comunidade de aguas que tivemos que facela porque non valía a de montes, e agora temos que facer unha enerxética porque non vale a de montes, e que cando nos reunímonos sempre os mesmos, e que cando facemos unha convocatoria de montes, pois facemos a de montes, a de leña ou a enerxética e a de augas, unha hora cada unha, prevendo máis ou menos canto tempo pode levar cada unha para non estar... Xa nos ocorreu unha vez de facer as 3 seguidas e de facer 2 seguidas tamén, hai que facelo ben, dando uns tempos, etc., pero para facilitar un pouquiño as cousas, non? Así que, pois sí que hai esa triplicidade. Eu admiro o posicionamento que ten Tameiga, verdad, e o que expresaba. Creo que as comunidades de montes debemos ser quen de poder facer unha comunidade enerxética e poder acceder ás axudas, pero no noso caso escollimos máis este posibilismo para poder camiñar, non? Para poder integrar as PEMES que temos no lugar, para poder acceder a unhas axudas, para que isto saíra, para que de feito tuvo un papel revitalizador na veciñanza, acude máis xente ás reunións, deronse de alta máis comuneiros, hai un interés renovado pola cuestión, verdad? E a propia directiva, pois estamos máis animados, non? Entón, son aspectos positivos de ter escollido a opción posibilista, digamos. Bueno, creo que con isto acabo.